Por outro lado, a Deputación de Pontevedra vense de aprobar un novo proxecto para a estrada, un proxecto de obras. A Deputación Provincial de Pontevedra aprobaba hoxe o proxecto de pavimentación dos camiños rurais de Loimil, Pardellas e Riomao, Loimil, en Orazo, Iglesia, Barbude, San Martiño, Ribeira, Vilaboa, Abacala, en San Miguel de Negreira, no municipio da Estrada. En esta obra serán investidos 322.639 euros procedentes do Plan de Investimento da institución provincial. Pola aprobación deste proxecto, a Deputación deulle xa o visto bo ao 100% das obras presentadas polo Concello da Estrada. En total, a entidade provincial investirá unha contía de 1.676.047 euros na execución de 10 actuacións no período 2009-2011 no municipio estradense. Ademais da obra xa mencionada, xa se aprobaron na Estrada a adecuación do graderiva dos vestuarios do Estadio Municipal da Bayuca, a recuperación do muro de peche do mesmo campo deportivo, ao acondicionamento das pistas de atletismo municipais, a pavimentación e creación de accesos aos núcleos de Callobre, Cereixo e outros, a construción dun circuito de adestramento na zona deportiva de Figueroa, a instalación de contenedores soterrados, a mellora dos accesos e do entorno da praza do Pazo de Oca e a adquisición dunha barredora. O plan da Deputación está dirixido a colaborar e fomentar o desenvolvemento dos concellos da provincia e achegará un total de 70 millóns de euros nestas anualidades que irán destinados a acometer máis de 520 obras na provincia.